Despois de batear, a bateadora convértese en corredora. Batea a pelota e diríxese cara á súa dereita, onde está a primeira base. A corredora pode parar en calquera das bases. Se para, non pode seguir avanzando. Cando chegue á cuarta base, volve a colocarse co equipo de bateadoras. Varias corredoras avanzan entre bases á vez, non se poden adiantar.